A veciñanza do pequeno municipio ourensán de San Xoán de Río gozou este serán dunha sesión de cinema de estrea e puideron ver a mesma película que estrea nos cines Verdi de Madrid e Barcelona. Unha experiencia piloto que trata de levar as grandes estreas ás zonas do rural, onde nin sequera teñen un cine. As mulleres de San Xoán de Río son as que lle axudaron ao seu alcalde a converter o salón de plenos nunha pequena sala de cine. Colocamos isto. E isto vamos entregar a cada persoa que vai vir hoxe a ver a película aquí como obsequio. É para que se animen a ver máis veces, porque supoño que faremos máis veces. Con esta iniciativa piloto en colaboración cos cines Verdi e o Ministerio de Cultura, en San Xoán de Río puideron ver por primeira vez unha película de estrea. As novas tecnoloxías permítenos a día de hoxe ter cousas que antes só estaban nas cidades. E a través do streaming e do formato este DCS, que Digital Cinema Streaming, pois pódese poñer cine simplemente tendo unha boa conexión a internet e darlle á súa xente o acceso á cultura que é máis que necesario. O que nos diferencia hoxe é que esta película que vamos a ver só se pode ver nos cines Verdi, en Madrid, en Barcelona e en San Xoán de Río, porque é cinema de estreno. Aínda que hoxe a pantalla non é tan grande como a dun cine, a sensación e a experiencia din é única. A todos, por maiores, por nenos e para todo, pero os nenos están moi contentos porque queren ver a película. Mellor imposible. Por lo menos podemos ver, aunque seamos do rural, temos a alternativa de poder que nos cheguen aquí estrenos. Que podemos que nos traigan as cousas ao pueblo, non temos que ir afora. Ese é o obxectivo, achegar o cinema ao rural, e o ciclo comezou coa proxección da película francesa A primeira escola, que ten moito que ver co ruralismo e o seu xeito de vida.